primeiro que debo facer se un paciente sofre unha reacción alérxica despois de administrarlle a vacuna da COVID é comprobar a permeabilidade da súa vía aérea. Despois, administrarlle oxíxeno por gafas nasais ou con mascarilla reservorio. Se facemos así, sería conveniente, por mor da pandemia, colocar unha máscara cirúrxica enriba do dispositivo co que administremos oxíxeno ao paciente. O seguinte paso sería vixiar o seu estado circulatorio. O mellor tratamento neste momento sería a administración de 0,5 mg de adrenalina por vía intramuscular, na cara lateral externa do muslo, ou ben no brazo contrario, no músculo deltoides, onde administramos a vacina previamente. A dose de adrenalina intramuscular poderíase repetir os 5 minutos se fose necesario se o paciente non mellorase. Outros tratamentos de segunda liña despois da administración de adrenalina intramuscular sería a administración de corticoides e antihistamínicos.